A inauguración dunha escultura en homenaxe a Manuel Allaso, fillo predilecto do Concello, e o pregón a cargo do xornalista Antonio Rodríguez Naranjo darán o pistoletazo de saída ás festas de agosto de Ribeira. Será o mércores día 3 ás 9:30 na Praza do Concello. A partir de entón, Ribeira vivirá 6 días de festa cun programa amplo e variado para todos os públicos. Viviremos toda a clase de eventos, tanto culturais como lúdicos e tamén religiosos. Desde a Comisión de Festas pretendemos consugar os gustos de todos os habitantes do noso pobo. Sabemos que non é cousa doada, mas a nosa intención é anhelo é de todos as nosas veciñas e veciños, se sintan refletidos nas actividades que nos imos a plantexar. Ademais de contar con orquestras punteiras como el Combo Dominicano ou París de Noia, a Comisión aposta este ano polos grupos con representación local. En canto ás propostas musicais, destacan tamén a música tradicional galega co espectáculo Peixe de Xisco Feijó, os tributos a bandas míticas como Rolling e ACDC ou un festival urbano de DJs para a mocidade. E vamos a facer pois unha aposta, como sempre facemos, pola música tamén de aquí, música que fai referencia e conta con artistas locais, como son pois todas esas ruadas de gaitas polas mañáns con grupos propios de Ribeira. Contaremos tamén cas actuacións polas noites dos DJs locales, como son o Chupas ou como é Dani DJ. E vamos a ter tamén pois a banda Moito Band, que tamén é unha banda local para completar esa proposta musical. Tamén quixemos apostar por orquestas que contan con integrantes de Ribeira, porque nos parece que a todo o mundo lle gusta actuar e sentirse querido na súa casa. Polo tanto, vamos a ter tanto a Platinum o xoves como a orquesta principal e a Finisterre o sábado, se non me equivoco, que tamén pois está aí comandada polo noso querido Nando Llon. E ademais, pois non podían faltar, como xa dixen, o Combo Dominicano e a París de Noia, que vai a estar pois facendo ese peche de fin de festa o domingo xunto co espectáculo de fogos artificiais que este ano pois van a ser piromusicais. Recupérase tamén este ano a tradicional misa e procesión do Carme, que será o domingo ás 6 da tarde na Lonxa.